Acompañada da directora da Axencia Galega de Infraestructuras, María Deza, e do alcalde Francisco Calo, a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, achegouse esta mañá ata o propio lugar no que se executará a nova senda peonil e ciclista na zona de Viro. A actuación que xa saiu á exposición pública terá unha lonxitude de algo máis de 2 kilómetros, cun investimento total de 1,4 millóns de euros. A titular de Infraestructuras destacou a importancia da actuación, que dará resposta a unha bella demanda da veciñanza da zona, ao tratarse dunha estrada que conta cunha elevada intensidade de tráfico. Segundo ela, o obxectivo da intervención é facilitar os desplazamentos cómodos e seguros. É un día importante porque hoxe é o inicio desta senda que permitirá esta mobilidade sostible, esta mobilidade saudable, pero sobre todo que permitirá a seguridade viaria dos viandantes, dos usuarios, tanto do veciño de Viro como dos veciños de Serra de Oute, como daqueños visitantes que irán pasear por esta futura senda. Hoxe sae publicado no Diario Oficial de Galicia esa información pública desa aprobación provisional deste proxecto de trazado. Un aspecto este o da seguridade, no que tamén incidiu o alcalde Francisco Calo, quen agradeceu á conselleira a rápida resposta en acometer esta actuación. Consideramos isto como un proxecto prioritario, un proxecto estratégico, desde logo, no que se engloban moitos aspectos. Desde logo, o primordial non é a seguridade viaria, estamos a falar da C550, que ten unha boa densidade de tráfico, e bueno, con esta senda, desde logo que imos a ganar todos os veciños e veciñas de Outes en seguridade viaria. Unha vez rematado o trámite de exposición pública, a Xunta prevé aprobar o proxecto no primeiro semestre deste ano e licitar despois do verán as obras, que van a ter un prazo de execución de aproximadamente un ano.